Un verdadero tsunami. Así habla el alcalde de Viana tras la riada la semana pasada, por falta de limpieza de los cauces tras los incendios que arrastraron sedimentos de los montes que antes actuaban como esponja y ahora repelen el agua. El alcalde denuncia que no se retiró la maleza de los cauces tras los incendios, potenciando así la riada. A Bouza, Piseiros, O Castro e Prado Cabalos como las zonas más afectadas por la riada. Hablan vecinos tras la catástrofe. Eu ofrecín a luz da miña casa porque aquí abaixo non hai. E resulta que non a poden coller. Josefa, é que, se, compañeros, córtasenos a voz porque de verdade que o que estamos a vivir aquí é tremendo, tremendo ver como está todo agora, estradas que quedaron pois completamente colapsadas. Casillas destrozadas, o forno do pueblo de toda a vida, bodegas, cubertizos, todo. E aquí estou, mirando moi triste todo o que neste pueblo pasou. A xente é moi humana, pero hoxe aínda somos máis humanos para querelos máis. Que lle veña axuda donde sea, a necesitan. Son personiñas inválidas e xente moi maior. Por favor, botella mau. Espero que me axuden en algo, porque foi moito diñeiro que se foi. Porque o meu fillo está nunha silla de rodas, nas dúas pernas, non pode andar ni nada. E tanto que fixo el agora puso a plataforma e todo para poder salir á calle e agora está na casa dunha prima, nin aquí pode estar gracias que o colleu el, iso non sei que sería del. O fillo miraba por facer todas as cousas e agora todo lle quedou en nada. Esto es horrible, esto es demasiado. Aquí lo que hubo nunca lo hubo y yo llevo aquí 59 años viviendo. Mi marido marchó a quitar el coche, que lo teníamos aquí aparcado. Cuando vino ya esto era un mar, intentó subir por las escaleras, la corriente lo llevaba, se llenó de lodo, se agarró, muy gracias que se agarró a mí a la barandilla y lo pudimos salvar, si no a estas horas no estaba aquí. Nos encontramos un poco nerviosos, mi marido con heridas en las rodillas y en pies, porque claro, lo arrastró la corriente. Horrible, esto fue horrible. Esto es horrible, esto es demasiado. Aquí lo que hubo nunca lo hubo y yo llevo aquí 59 años viviendo. Vin a morte nos ollos. Porque eu non podía salir, non podía moverme, e digo, arranca ca casa e arranca con todo e quedamos debaixo dela. Fíxense vostedes, este buraco que estamos a ver aquí foi o buraco polo que foi quen de saír Benjamín e o seu fillo e poder salvar así a súa vida. Sacaches forzas de non a salía para saír para fora. Exactamente, exactamente. Cuando intentei salir por dúas veces, pero a auga era moi fuerte a que entraba, a que baixaba, e non me deixou salir hasta que empezou a ponerse un pouco duro o terreno, entonces boteime fora, salín, entrei pola ventana para dentro de casa. Benjamín atopábase co seu fillo no baixo desta casa. Nós agora estamos a ver o segundo piso, porque o baixo está completamente taponado. Benjamín, ti estabas co teu fillo e que sentías? Pois que sentía, digo, de que non salimos, é o que sintes, é o que podes sentir, é o primeiro que pensas é que quedamos atrapados e aquí nos desfai.